Logo de 5 probas disputadas, o Campeonato Galego de Rally se acababa no pasado Surdo Condado a última parada antes do agardado descanso de verán. Tempo de lecer nun campeonato que na altura mandan Alberto Meira, David Vázquez e o seu Mitsubishi Evo 10. Pero ata este punto, e como ben sabedes, aconteceron moitas cousas, e tempo para repasalas, todas. Mes de abril, Ría de Noia. Mudanzas de última hora no inicio do campeonato permitían a esta localidade asumir a labor de ser a encargada de inaugurar a temporada 2016. Inscripción ampla e moi variada e un duelo agardado pola vitoria, presumiblemente entre Alberto Meira, Iván Ares, Víctor Senra e máis Iago Caamaño, terceiro en discordia que co paso das carreiras confirmaría a súa regularidade como unha boa arma para se manter nos primeiros lugares. Ares foi o gran protagonista no inicio do ano, victoria incontestable en Noia. Malia o estado do piso e os intentos de Alberto Meira por dar caza ao seu rival, porque Senra abandonaba moi cedo. Caamaño, terceiro, sumaba puntos importantes, sendo o resto de lugares nesta cita para Luis Penido, o sempre espectacular Javier Martínez Carracedo ou Félix Macías, que perdería lugares logo de picar neumático. Poucos días despois tomaba o testigo o Rally do Cocido, outra das probas importantes da temporada e que sería clave nesta primeira metade de ano polo acontecido día da carreira e nos posteriores. No deportivo, Ares volvía a amosar o seu potencial como piloto e o da súa máquina. O Porsche trataba de facer pé en tramos moi esbaladíos, aínda así defendía un liderado que na tarde Meira tratou de arrebatar. O de Vincios comezaba a proba con moitos problemas de alimentación, pero mal a perder case que un minuto, de golpe en 2 tramos, Meira subía ata o segundo lugar a só 19 segundos de Ares. Ataques en premio final, logo de abandonar Meira por problemas na caixa de velocidades. Ares aseguraba a súa segunda vitoria do ano e Iago Caamaño un novo podio que o situaba ás costas do de Carral na clasificación xeral. Na realidade, o segundo lugar no rally era para o madrileño Alberto Monarri, presenza foránea nesta proba que penalizaba nun dos últimos controles horarios para permitir ao seu compañeiro de equipo gañar un lugar na clasificación. Alberto Otero, Javier Martínez Carracedo ou David González faríanse cos seguintes lugares nesta proba con desenlace agridoce para Ares. A semana seguinte, a Federación Galega de Automobilismo decidía seguir os pasos da española e anunciaba unha nova brida restrictora na admisión para os Porsche. Ares, en desacordo coa medida, anunciaba a súa retirada do campeonato. 3 menos 60. Vimos 8 millor que na primeira. Muy tarde izquierda 1, 15 y muy tarde izquierda 3 se cierra, 20. 3 se cierra, 20. Muy tarde izquierda 1 y 15 izquierda 3 menos, izquierda 3 menos, 20. Muy tarde, derecha 3 menos larga, se cierra, ojo no ceñir, no ceñimos aquí, se cierra al final. 15. Derecha 3, mucho ras, seguida de izquierda 3 puente y 5 metros. Izquierda 1 ras, seguida de derecha 3 ras, 25, 3 ras, esta 25. Muy tarde, izquierda 3 menos. Para izquierda 5 menos, aguanta con cruce derechador menos. Izquierda 5 con cruce derechador menos, pronto y se estrecha, venga. Izquierda 2, muy bien. Izquierda 2 menos botes, ojo por aquí, derecha 4 carril, muy sucia por aquí, choca. Izquierda 5, 25. Gramos fuerte en derecha 4, paraos. Izquierda 2 menos, pues ojo que choca, 2 menos. Derecha 3 menos, con derecha 2 menos, con izquierda 3 más. Derecha 2 menos, con izquierda 3 más. Para derecha 2 pronto, con izquierda 3 botes. Y derecha 3 menos, tarde, resbala. Pronto izquierda 7, larga 30, izquierda 50. Para ojo frenos tarde, derecha 6. Para ojo frenos tarde, derecha 6. Y izquierda 6, pagando 25. Por derecha 2. 2 está. Izquierda 20. Poco tarde, izquierda 3 menos esta. Izquierda derecha 6 sobre rasillo. 75. Más 30. Y adelante frenando, derecha 6 menos, larga. Hasta ras se cierra. Salimos pidiendo mucho, aguantar para izquierda 7, tarde con fe ceñir fondo. 100. Frenando izquierda 7, corta muy pronto, ceñir. Para derecha 7, corta muy pronto.
abrimos 50 y muy tarde, derecha 7 menos que era principio larga, salimos top siguiendo fondo, 100. Frenamos fin para ojo, derecha 3 menos 50. Me voy divirtiendo un montón. Y ojo, en izquierda 3 menos en rojo, más 100, menos más 100, estamos en rojo. Al fondo, a izquierda 4 larga 50, se cierra 3 fin en rojo. Ainda resonando as consecuencias do abandono de Ares, o campeonato tiña unha nova cita no mes de maio moi preto da fronteira con Portugal. No Rally Eurocidade e sen a oposición do Porsche, Alberto Meira non tiña excesivos problemas para asinar a primeira vitoria da temporada. Foi unha proba tranquila na que quen de verdade tivo traballo para se manter na posición foi Iago Caamaño. Porque o do Fiesta R5 atopou aquí en Iago Silva. E máis Félix Macías, dous duros rivais na loita polo segundo lugar. Silva, destacado na matinal, cedía ao longo da tarde, sendo posteriormente Macías o que ao cabo tiñese que conformar co terceiro lugar. Caamaño, segundo, subía de sitio provisional o liderado na clasificación xeral do campeonato. Co campeonato a velocidade de cruceiro e a loita polo título nun man a man entre Meira e Caamaño, o certame aterraba en Narón. Rally sempre difícil, con tramos complicados e só aptos para os pilotos máis experimentados neste terreo. Caamaño semellaba estar en condicións de plantar cara a Meira. De feito, no remate das seccións matutinas, o do Fiesta lideraba a proba pola mínima, augurando unha xornada vespertina do máis intensa. Así foi, só que desta volta a sorte non estivo con Iago, a quen este peón ¿Qué pasó aquí, Chorro? e unha posterior pasada de freada no mesmo tramo o afastaban do que podería ter sido unha intensa carreira ata o final. Meira sumaba a segunda vitoria e Jorge Pérez un podio moi agardado logo dun inicio de temporada na que non atopaba un problema de montaxe no seu vehículo. Xa me din conta que realmente algún problema había no coche. Vimos que había unha peza mal montada, que estaba montada ao revés, un error humano que, a ver, podes pasar a calquera e, de feito, se me lavan dicito, pois, é bastante frecuente que pase, polo menos nos Clios. Empezamos a temporada un pouquiño mal, houve que poñer iso ben e, nada, que todo correcto. O siguiente rally que foi a Eurocidade, saín ao rally sin probar o coche e o primer tramo xa me din conta, na mitad do tramo, que isto xa estaba funcionando. Co resultado da Eurocidade, co podium de Narón e do Surco, pois estamos ao final aí na terceira posición na xeral e primeiros da Top 10, o sea que os objetivos están cumplidos, pero bueno, ainda nos queda moito que mellorar e sobre todo moitas cousas que poñer a punto ainda no coche e nós tamén, como que di, poñernos a punto de cara ao coche. O objetivo agora é seguir rally a rally, xa era o meu objetivo desde o principio da temporada, estamos recuperando premios. Os patrocinadores están se involucrando porque, a ver, ao mesmo tempo a ilusión non é só para min, é para todos. Quédanos un rally coeficiente alto que é San Froilán, que eu creo que vai ser a clave do campeonato, vai ser esa. A Copa Top 10 está claro que estamos metidos nela. Nos fai ilusión, pois, a ver se podemos ganala, pero para min ten máis peso quedar máis arriba na general absoluta. Este
ano, de feito, creo que o ano que me estou involucrando máis no campeonato, porque nunca tivemos presupuesto para facer todas as carreiras. A venta do primer Clio Williams Grupo A que tiven xa era para intentar comprar un R3, buscando fiabilidade. É un coche bo, aínda que a relación peso-potencia do Williams sigue sendo moito mellor que esta. Era un coche moi efectivo, este ten outras cousas boas, ten un paso por curva máis rápido, ten unha suspensión moito mellor. Está claro que loitar con un R5 e con un R4 é imposible, pero saindo deles, a alternativa eu creo que é un R3, pero eu creo que a moda ahora mismo son os R2, están as marcas apostando por eles, están nos facendo moi competitivos. O Nacional de Rallys está aí, de feito este ano propuxeronme facer algunha proba, pois con Clio dos novos, con Clio R3T, está no aire, de feito. Están aí, temos que cerrar aí unhas cousas que o mellor pode surgir e a ver que pasa. Como dicíamos, a última parada antes do descanso de verán tivo lugar en Salvaterra con motivo do Rally Sur do Condado. Unha proba na que, como sucedeu no Eurocidade, Alberto Meira corría prácticamente en solitario, máis cando Caamaño sufriu unha pequena saída de estrada sen consecuencias e logo de sufrir problemas coa calor, o Suzuki Swift R Plus de Gorkan Chustegui. O único obxectivo de rematar e sumar puntos, Meira mantiña o ritmo e acadaba a terceira vitoria do ano, a mesma que o sitúa agora na fronte da clasificación e como principal candidato ao título. Xusto por detrás, o interesante da carreira estaba na loita pola segunda praza, loita na que nun inicio estaban Félix Macías, Jorge Pérez e máis Iago Silva, pero na que xa pola tarde a cousa quedaba nun man a man entre Macías e Pérez. O do Subaru resultaría victorioso nesta loita que deu o picante necesario na que foi ata a altura a última proba do Campeonato Galego de Rallys disputada no que levamos de temporada. Empezamos o campeonato con bastantes gañas, con falta de ritmo, non? Pois se nota cada carreira que vamos, pois vas notando un pouquiño mellor, máis solto, porque se fan moi pouquiños kilómetros. Nós ya sabíamos que iba a ser moi difícil estar con Iván polo ritmo que traía e bueno, nós fixemos a nosa carreira e Saint-Lalin, que era un rally que empezamos con problemas, xa me puso un pouco de mala leche, como se suele decir, e xa na tarde ataqué, non? Estábamos recortándolle moitísimo tempo, que creo que poderíamos incluso haber pelesado ou intentar gañar o rally. Vamos, Torete. Venga, va, Vamos a darnos. Nestes últimos 3 rallies, pois, tuvemos 3 vitorias que se agradecen para poder estar aí líderes e loitando polo campeonato. E a xente di, no, Iago é un chaval que xa foi campeón de España, que moi pouca xente foi campeón de España de calquer disciplina, non? El xa foi campeón de España de carcross, iso é porque pilota, e agora desde que subiu o R5 son uns coches moi completiños de carreiras, cada vez vai máis rápido e danos máis chollo, non? Eu intento sempre ir controlando o que podo, pero a mínima que me despisto me engatilla uns segundos no estreito. E bueno, ahora estamos un pouquiño na incertidume de saber que probas se van facer, se Coruña se vai celebrar, se non, saber que rallies tes que intentar gañar, os que non, donde arriesgar. En Coruña vai ser Arteis ou tal, vai ser terra de Iago, que supoño que nos dará moitísima guerra, igual algún piloto máis sairán a correr, en Lugo outro tanto do mismo,
pero de todas maneiras ainda é moi pronto, non pode pasar de todo, averías, calquer saída, entonces hai que pensar carreira a carreira e a ver que pasa. Pois se chigo a verdade non penso en nada. Bueno, algunhas cousiñas no equipo vamos barallando de cara ao ano que ven, pero bueno, vamos a ver como acaba este ano. Os presupostos nosos son os que son cada ano, que máis ou menos os temos ben estudiados para poder facer o galego sin complicarnos a vida, que é un tema moi importante para poder seguir competindo ano tras ano, non ao nivel que quixéramos ou nós, pero sí para poder estar aí loitando polo campeonato. É mellor xogar en segunda división, que a veces ten máis nivel que en primeira, pero xogar todos os anos, iso é importante. Nas copas temos que repetir algúns dos nomes dos que falamos no repaso xeral do campeonato. Este é o caso, por exemplo, de Jorge Pérez e máis Félix Macías no trofeo Top 10 Pirelli. O do Renault Clio R3 fai valer a regularidade de resultados para se situar na fronte da clasificación provisional coa suma de todos os puntos obtidos ata o momento. Pérez é, ademais, terceiro tamén provisional na clasificación xeral absoluta do campeonato. E que malia un abandono no Rally do Cocido e ausencia en Narón, Félix Macías suma 3 vitorias en Noia, no Velocidade e no sur do Condado para se situar na segunda praza da Copa Top 10 Pirelli. Ambos os dous copan unha clasificación na que semellan ser os equipos chamados a loitar pola vitoria final. O resto xa están situados máis lonxe en canto a puntos. Unha clasificación que nos primeiros lugares completan Tino Iglesias, máis discreto do que outras temporadas co Fiesta R2. José Antonio Otero, co Peugeot 206 RC. O Adrián Campaña, que está amosando boas maneiras, rapidez e regularidade con este BMW M3. Tinín Iglesias, Pedro Tapia ou Guillermo Martínez preceden na clasificación a David González, un dos equipos habituais na Copa, que disputa a mesma cun vehículo diésel. No volante Federación Galega de Automobilismo, e malia a vitoria inicial de José Francisco Tubío no Rally de Noia, a temporada está a ser un man a man entre dous equipos destacados, os liderados por Álvaro Méndez e Dani Castro, veteranos no certame e moi rápidos nos tramos. Reparto de vitorias e mesmo de abandonos para ambos os dous. De momento Delalín lidera a clasificación de xeito provisional, porque aquí todo pode virar en calqueira momento, dada a igualdade entre ambos os dous. Tamén en base á regularidade, rozando o podio e cun só abandono, Álvaro Pérez mantén unha relativamente cómoda terceira praza da clasificación. Pérez sitúase así por diante de Juan Carlos e de Abel Pampillón, cuarto e quinto clasificados nun volante no que só un reducido grupo de pilotos segue o completo a temporada. Copa Pirelli AMF, dous equipos destacados, o máis B1, o capitaneado por Adrián Gil, que con 3 vitorias no que levamos de ano lidera a clasificación xeral. E poido ter sido por máis puntos de non sufrir o abandono no Rally Sur do Condado. De manter esta xeira de resultados, Gil está máis que chamado a ser o campeón da Copa a final de ano. Coa suma de todos os resultados, Rubén López ocupa o segundo lugar na clasificación xeral provisional e a distancia dos seguintes clasificados, todos eles máis agrupados nun pequeno marxe de puntos. Estamos a falar de Óscar Gallego, Gonzalo Moure, Diego González, Pablo Oneiros ou Adrián Muñiz. Todos eles preceden a clasificación a Pablo Moledo, que logo dun arranque sen sorte no sur do Condado obtiña a victoria. Na Copa Seguro por Días a cousa vai máis de regularidade, porque con 4 bons resultados Jorge Priega defende o liderado nesta Copa e con certa vantaxe fronte a Iago Gabeiras, outro dos habituais nos primeiros lugares, especialmente nos últimos rallies desta primeira metade de temporada. Alejandro Rega é terceiro clasificado, Borja Acuña, Carlos García e Iván García o cuarto e quinto e sexto lugares, separados por un escaso marxe de puntos.
Pola súa banda, na Copa Iniciación Recalvi só 20 puntos separan aos dous primeiros clasificados. Juan Carlos Piru Castro manda na mesma, logo das vitorias nos rallies do Cocido e Eurocidade. O abandono no sur do condado impediu a este piloto manter a xira de resultados, pero está chamado a ser o principal aspirante. Xusto por detrás de él, e en base a rematar probas mal e os problemas sufridos, Marcelo Conchado. Terceiro é Iván Cid, logo da vitoria colleitada en Salvaterra. Mario Sá e Santiago Cancelo ocupan o cuarto e quinto lugares. Rematamos este repaso ás copas coa histórica Rallycar RMO Parts, onde Alberto Fraguas e Vicente Cabarcos son os únicos pilotos que puntuaron a mesma no que levamos de ano. Se nada muda, o Campeonato Galego de Rallys retomará a súa actividade no mes de setembro. Os rallies da Coruña, San Froilán, Ribeira Sacra e Ulloa serán os encargados de decidir os novos campións galegos neste 2016.